Son moi novos, pero xa pensan no seu futuro. Ese é o obxectivo do Campus de Emprendemento Sostible nas reservas da biosfera Terras do Miño e os Ancares lucenses, organizado pola Deputación de Lugo. É unha iniciativa por parte da Diputación moi importante, sobre todo para estas zonas onde houve moito despoblamento, hai unha población moi envellecida e que se cree iniciativas para emprender aquí que sean rentables precisamente cos nenos e nenas do colexio. Traballamos dos conceptos, o de emprender e o da sostibilidade, non? Porque se trata de emprender, pero emprender dentro dunha reserva da biosfera. Teñen que saber onde están, que significa estar dentro da reserva e como aproveitar os recursos que hai aquí dunha maneira sostenible. Este ano sumáronse á iniciativa estes 25 alumnos do Colexio de Navia de Suarna, da que xa formaron parte case 350 estudantes de 4 centros de Mondoñedo, Becerreá e Castro de Rei. Pero eles, que aprenden? Como comenzar unha empresa. Estou aprendendo das empresas, de como se empeza, todo eso. E algún xa ten a idea. Hai sitios onde nos atopamos con que casi ninguén quería xa de base emprender e despois dos campos pois sí que cambiaran a súa visión, eso foi interesante, non? E, por exemplo, neste que estamos a empezar, claro, leva moi poquinho tempo, pero sí que xa preguntamos se había algunha iniciativa e sí que había algún emprendedor xa aquí nato. É unha empresa de candeiría. Un restaurante. Só lles queda medrar para poder poñela en marcha e para iso os adultos tamén se poden formar cos campus de emprendemento sostible que terán lugar no Centro de Interpretación Terras do Miño. Son fundamentales para que a xente desde o rural se poda sentar no rural e poda poñer en valor todos aqueles produtos que temos nas zonas para que eso sea unha opción de futuro e estas empresas, pois se sentan no territorio, poñen en valor todo aquilo que producimos. 2 cursos que se centrarán na motivación e na maduración empresarial e darán comezo no mes de marzo. Quen desexe inscribirse poderá facelo a través da páxina web da Deputación de Lugo do 16 de febreiro ao 5 de marzo. Un campus que, dende a súa posta en marcha, xa conta con 21 empresas creadas como a Artesanía Calabazas Mago de Luz ou a ecotenda Bico de Grao.